O aromatizador. Trurí, trurú. O aromatizador. Temos que poñer esa canción de Pau Carromático, Trurí, trurú. O aromatizador. Que tal, como estades? Benvidos ao Voltas co Prato. Como cada tarde estamos na televisión de Galicia. Este é millón. Moi ben, Jaime? Pero tenme que meter o trurí, trurú. O aromatizador. Hai no que cargar por aí. Bueno, como estades? Benvidos, estamos aquí outra tarde máis no Voltas co Prato, a golpe de mércores, mitade da semana, xa estamos encantados. Por qué? Xa ves aí a fin de semana. Xa está aí ao fondo a fin de semana. Oh, que maravilla, E se ainda non nos seguides no Instagram, mal feito. @Voltas co Prato, aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que son maravillosas. Por lo tanto, tedes nos que seguir. E agora sí, desgraciadamente, teño que chamar aos cociñeiros do Voltas co Prato, así que... ¡Xop! ¡Pa! Pido un fortísimo aplauso para don Xulio Mato, Begoña Vázquez. Aplauso para eles, son maravillosos. ¡Vamos alá! Sabe correndo sempre. Ai, liei un pouco aí a Hugo, a cámara da grúa, porque dimos paso moi rápido, el andaba dun lado para o outro. Cao. Perdón, perdón. Como estades? Moi ben. Ben? Moi ben. Está sendo unha semana tranquila, Sí. Semana tranquila, semana na que... En calquer gaña. momento se pon nerviosa a semana. Ponse nerviosa Begoña. No, Begoña. No. Temporada. Eu estou tranquilísima. Onte gañou Xulio, antonte gañou Xulio. Están sendo... Estou Esta semana está intratable. sendo dura, Begoña, para ti, Eu non sei que dices. Estás tranquila? Está o carromático. Toca romántico, que diante, non ve? Como Está chula, modo carromático, que pasada. É o mellor Que vergel, que vergel. O carromático, na televisión de Galicia. Carro das Ervas, hoxe, na televisión de Galicia. Coa participación estelar de Xulio Mato, Begoña Vázquez, de Fran Cañotas. Imos cociñar, señores e señores, a ver que nos trae Loli de Ordes. Hola, boas tardes. Son Loli de Ordes. Encántame o peixe. Eu normalmente fago frito, cocido, ao forno ou en empanada. Con patatas fritas, a panadeira. Gustaríame que estes cociñeiros me aprenderan a facer un quiche de peixe. Un saúdo a miña nai que está hoxe de cumpleanos e a toda a miña familia. Saluda, Lupita, saluda, que é a reina da miña casa. Kichi. Kichi, madre mía. Kichi Yaya. Vale. Kichi non di. Non sei se adoro máis a Loli ou ao can. Sí. Porque o can era... O can é buenísimo, O can tiña... Buah. No, de verdade. Están aquí. Ah, sí, mira, están aquí. Loli, malo can, mala quiche, A ver se podemos ver, a ver se lle podemos mostrar a xente. É malo Mira, reloj. O can tiña unha pinta de ter mal xenio, verdad? No. Que va. Despois preguntamos a Loli. Bueno, Loli, que pedía unha quiche que... Sabedes que, bueno, unha torta salgada, non? Sí. Que nos encanta aquí en Galicia. Sí. Xulio, que vas facer? Unha quiche, cañotas. Oichi. Unha quiche. Vale. Bueno, como é? Oiche, Loli que é quiche. Claro. Pois unha quiche. Unha quiche que era de peixe, xoubas. Unha quiche de xoubas, uns tomatiños cereixa. Mira. E vou facer a masa, unha masa cremada, e despois vamos a botar un queixo deses que fan na túa terra. Oh, que rico. Está curadiño, vámoslo relar por riba con un Vale, pouco de ceboliño. xoubazas, tes aí. Xoubazas, Tan tesas, mira como están de tiesas. Tan tesas as xoubas. Mira. Mira que tesas están. Está tesa, está. Claro. Non se mova. Claro. Non se mova a xouba, Claro, porque eso é que está fresca. Esa é que é boa. Home, claro. Moi ben. Son xoubas moi ricas, de rianxo. Está así. É a época da xuva, está a xuva tesa. Xulio Mato vai Está como ti facer... cando chegas á casa, póñente firme. Exactamente. Unha quiche de xouvas e Begoña Vázquez. Begoña Vázquez vai facilitar a vida a Loli. Ti facilitando a vida Unha masa de imposible. unha masa de supermercado. Pensei que iba a regalar microondas. Unha lata de atún. Non máis. Non máis. Vas facer unha quiche cunha masa de supermercado e unha lata de atún. No. Vai facer un programa así? Cun queixo, cun pesto que llevamos a facer de pistachos, con tomate cereixa tamén, porque me puxen celosa de Xulio e dixen, pois eu tamén quero. Tomate cereixa sempre ben. Ovos. Como se fai unha quixe. Bueno, me miras a ver, así? Porque tampouco é... A ver... Xa verás que rica queda, cunha burrata. Gusta xa burrata? Sí. Pois xa ves, pois imagínate, aí derretidiña encima desa quixe, así salindo do forno. Iso é outro nivel. Señoras, señores, cociñamos quiches, no Voltas co Prato, imos con Begoña de Ríos. Este ritmo se Baila, mira como el pescado. moviendo la colita de un lado al otro lado. Las chicas van adelante. Veña, Bego, como arrancas a túa quiche? A túa Vamos quiche. allá. Mira, súper fácil.
Guau, A ver, masa sabes que a mí comprada, encántame facer as masas. Sí, pero hoxe non. Pero entendo tamén que hai xente que chega a casa, ten presa, e dice... A Por ver, exemplo, eu que son un home moi ocupado. si tú que eres unha persona que non faz nada, Eu que son que un non home ten moi nada que ocupado. facer en todo o día, que podes facer as masas que che dé a gana, pero tú é mellor que a Pero compres. terás valor, Cómpralla. Terás valor de dicirme iso, Sí. Ti sabes que eu teño isto, outro programa na radio, teño que traballar. Eu gasto moitas horas da miña vida traballando. Pois atende que está moi rápido. Estou te vendo facela. A ver, veña, como se fai unha quiche rápida para Mira. xente traballadora como a min? Pois mira. Dale a risa, que Mira, mala, vamos a cortar un cachiño. Vamos a cocer, primeiro hai que cocelo un chisquiño, vale? Vale. Entón, antes de usala. Que vamos a facer? Vamos a usar un poquinho da masa, vamos a empuxar, Vale, para que isto nos é vaya cocer en quedando. branco, non? Sí. Chaman. Vale. Que pasa? Que eu non vou usar, neste caso, non vou usar nin garbanzo, nin fava, nin nada. Claro, é que normalmente Vale. nos no programa sempre lle poñemos jarabanzos, sabes, ou fabas, ou algo así, que só neste se usan caso, para isto. é moi baixiña, sabes? Non nos vai a caer. Vale. E a masa é moi finiña, estas masas que se compran son moi finiñas. Vale. Entonces non nos vai a facer falta. Vos facedelle caso a Begoña. Mira, ahora Se paselle Begoña vos dica así, un cachiño de masa, pasámoslle por todos os bordes para que se nos vaya isto é truco, isto arranxando así. Isto E igual agora para cacharro é pasámoslle moito. así. Aí. E xa nos queda o molde feito, ves? Isto igual para cacharro é moito, pero bueno, é un truquiño, vale. Darlle coa masa, aí Aí va. está. Moi E ben. por, pues o que vamos a facer é picala para que non nos suba. Tempo e Picámola así temperatura con no forno, Bego. Estos son 10 minutos, uns 180, 200 grados, depende do forno. Vale. Pero nada, 10 minutiños para que se nos coza un pouquiño. Vamos alá, venga. Víchela, é que é pandereteira, É verdad, non tocaba a pandereta. Toca, sí, pero mellor a gaita. Sí. Sí, sí. Xa me daba a min no nariz, Xa me daba a min no nariz, sí. Vale, deixamos a Bego, vai estar aí. Cantos graus dixetes? Perdón, 10 minutos? 180, 200 grados, 10 minutos. 180, 200 graus, imos con Xulio, cabelo prateado, de Río, así decir. Oh, catro bellos Teño raíces en Ríos, É verdad? Sí, por Todos parte de mami. metidos nun bote. Por que nos poñen a canción de Rebellos? Mariñeiro. Xa se A ver que ve iba San Jaime. Roque. Boca a boca, mariñeiro, vamos. Que? Xa se ve San Roque. Bueno, Ti non cantas, mío, ti cociñas. bueno, mira, contoche. Eu empecé polo recheo. Vale. Verán, que allo 3 porro. dentes de allo e 3 allo porros. Vale, Corteños. que rico. Vámonos poñer aquí a pochar. Por que lle temos tanto vicio a allo porro? Por que nos gusta tanto? Unha, porque a quiche, como se come en Francia, leva allo porro. Quiche Lorraine. Quiche Lorraine. Quiche Lorraine. Vale, leva allo porro. Entón, nos vamos a ir rendir un pequeno tributo. Eu teño unha historia de amor que aquí, sabías? Espera, contame... A primeira é que No, espera. Ven aquí. Ven aquí, que Xulio Mato vai vos contar a súa historia de amor da Quiche Lorraine. Ti sabes que a primeira vez sempre é moi importante, non? Ai, sí. Pois a primeira vez que eu faltei a clase sin permiso, escapeime pa Andalla, porque vivía está cerquiña, Está a fronteira aí. 20 minutos de tren. Xulia Migrante, De Xulia tren. Migrante. E entrei nun sitio e vin unha esquixa ali, que eu non sabía que tal cousa era aquela. Tal cousa. E comina, e despois, cada vez que vexo a un rapaz que non está na clase en horario escolar, digo, este tío está comendo unha quiche. Está latando. É a miña Está historia de latando. amor, que a quiche, de verdad, O sea que, Acórdome que sempre. bonito, non sei como lle chamar na vosa zona. Na miña zona é latar a clase. Sí, ou facer borotas, Latar. ou facer pira, Hai hai un xente que montón de... é eso, facer piras, Bueno, pellas, tal, o tema, non latar. non é excusa que non tes tempo para non facer unha masa crebada de Eso, base que non pau. vos enterades de nada, que Vale. non é excusa. Non é Por excusa. favor. Temos 250 de fariña, Veña, 250 de farina. mitad do peso da fariña, manteiga. O Ajá. ideal é que este moi fría, esta está un poquinho temperada xa, pero bueno, manteiga moi fría e cortámola en dadiños, vale? 125 gramos neste caso. Vamos Botamos a facer caso a Xulio, xa? un chorrete de sal. Un chorrete non, unha pizca de sal, un chorrete de Un sal. chorrete, xa, unha Mira, e agora pellizcamos rapidamente. Xa verás o tempo que se tarda. Tardas máis en pensar en coller o coche para ir ao súper Mira, que en facer pois isto. mentras ti, así, mentras pellizcas, voulle dicir a xente da casa que nos chame 881-365536. Teléfono da Volta Escoprato, como sempre, Xa hai unha semana e pico que cambiou, non ten moita volta. Home. 881-365536, moreas de mensaxes. Temos mensaxes, enterramos vos en mensaxes. Sí, sí. Entramos o primeiro día pola porta, caían nosos mensaxes, así, somos tan boa xente, somos xente tan traballadora, que Joder, estamos aí madre mía. todos os días Estás respondendo... tirando co discurso, cañota, dicindo que somos xente tan traballadora.
E, a ver, intentamos falar con todo o mundo. Lévanos Claro. un tempo, pero intentamos falar con todo o mundo. Vamos pouquiño a pouco, No, contestando temos todos os xente moi mensajes. traballadora, como son Rocío, Gloria, Inés, Eu. pero ti. Eu. Bueno, mira, isto case feito. Os compañeiros Alberto aquí. tamén, que hai un Os cositas. compañeros, no, mira, acaba de Alberto polo pinga. Xamp, aquí tamén, os compañeros todos dicindo, nós tamén traballamos, nós tamén traballamos. Aquí Bueno, dices, xa está. traballar, non traballar nada. Bueno. Traballar. No, traballa cañotas. Bueno, mira, isto feito. Vamos a botar aquí un ovo. Perdón a todos, sí, hai moita xente que traballa. Sí, hai xente que traballa neste programa. Non podemos decir A verdad os que todos. sí, a verdad que sí. Non podemos decir todos os nomes. Claro. Mira, e agora quedanos un pouco pegañento, pero enseguida se vai poder traballar super ben. Moi ben. Non che dou tempo aínda de buscar as chaves para ir ao super. Xa, E a mira, masa que casi sabes está. que pasa? Este momento tan bonito das túas maus aí empozadas, Sí. creo que debe verlo o noso convidado. Pois que veña. Veña, vámonos a chamar, recibimos con aplauso a Loli de Ordes. Veña, un aplauso para ela. Ve por aquí, Loli. Hola, Loli. Que tal, como estás, Loli? Benvida. Moi ben, moitas Bueno, Loli xa seguramente a coñecedes, xa veu algunha que outra vez ao programa, fan do programa. Sí. E hoxe, pois, non trouxetes o can? Non, Que é can ou cadela? é cadera. É cadela? Sí. Oh, mira, témolo aí no fondo detrás. É velliña xa, pero Cañotas. pesa 2 kilos 200 por aí. Pero ten mal xenio ou non? No, é moi tranquila, é moi É tranquila. que a min daba a impresión de que tiña mal xenio, non Que vi? va, hombre. que No, va. no, sempre fui moi tranquila. Bueno, mira, aquí che deixou, vaiche facer Xulio Mato. Contalle, Jules. Loli, mira, quis de xouvas. No tempo en que Cañota che preguntou polo can, temos a masa lista. Non? Non hai excusa. Mira que masa, super boa de traballar, é super fácil de facer. Esta leva un poquinho de manteiga, fariña, un pouco de sal e un ovo. Vale? Entón, agora que vamos a facer? Vamos a aplastar un pouquiño, deixe-me poñer un papel, vamos a poñer nun molde e vamos a decir, como ben dixo, apaga eso xa, que eso xa nos vale. Vale, eu vouche facer unha quiche de xouvas. Temos aquí as xouviñas, tomate cereixa e allo porro. Vale? E vale aplastar aí. Vamos a aplastar a masa. Perfecto. Pois Mira, vamos a aplastar un pouquinho aplasta a así. masa que nós, mentras tanto, imos con Begoña Vázquez. Veña, vamos, vale. Wow, mira, kichi. Hola, Loli. Hola, Kichi. Eu xa teño... Begoña, mira. Ai, No. Xa teño forneando, claro, home. Quero, párame só un segundo, Jaime. Mira, quero que vexades o que fixo Begoña. Desde que estiven con ela, meteu a quiche no forno, a base da quiche, e nada máis. No, sí que fixe. Collín os ovos, puxenos encima da tabla. Collín a lata de bonito... Puxeche puxena- encima da táboa. Sí, E nada máis. ainda así pode ser que gane. Pero nada máis, Eso. Chea, ordenaches as cousas. Olvideime de meter un bol. Entón tuve que lavar unha sartén que tiña aquí. Vas usar de bolas a tixola. Usa, claro, cando non tens que facer... Queres un bol, queres que che pidamos un que bol. va, non fai falta. Begoña vai facer na tixola, porque Mira, así. calquer aquí é unha cousa que leva unha moado que se chama royal, vale? Porque é No, porque se chama moi así. importante. 6 ovos e 1 litro de nata. A non nos fai falta tanto, entón serían 3 ovos e medio litro, O vale? sea, a metade, vale. A metade, sí. Un pouquiño de sal, un pouquiño de pimenta, e listo. No meu caso, eu botei un pouquiño de romeu tamén dentro, e por vamoslle poñer o bonito, non sei se gusta a ti o bonito. Sí. Claro. Mellor A caixo, mí o mellor pescado. caixo. Home, fastidio. No, anda a o pescado gustame todo. Ah, mira. la barra, despois vais a pegar todo a Que se tixola. vai Anda pegar, rallando que na se vai tixola. Non Begoña. se pega nada. Oh, Mira, pues fago eu... Mira. Non o rasco xa. con estilo. Aí está. Mira, que vamos botar xa ese medio litro de nata. Aí. E a latiña de atún. Recordamos que é unha modo royal, dixeches, non? Si, chamase así, royal, o que leva Royal. aquí. Porque leva 6 ovos e 1 litro de nata, é un básico. A explicación É un básico royal. che É un dixo. básico. Chámase así porque leva 6 ovos e 1 litro de nata. Sí, bueno, porque lle chaman os franceses, é así. Chamanlle así. Vale. Che, fácil é de momento, non? É fácil, mira, botamos un chisquiño de sal. Non ten moita cousa. E agora teño a masa ali, e o que vou facer, piqueina así un poquinho para que non me hinche moito, o que vou facer é botarlle ese moado dentro da masa, e por voulle poñer uns tomates cereixa, e bueno, acompañar, non sei se probaches a burrata algunha vez. É así un queixo italiano que se desfae moito, está... Por dentro, é sí, o queixo está cremosino. como líquido. Non o provei. Está moi E rico, vouche eh? facer un pesto de pistachos. Xa verás que ben lle queda. Mira, Aí cambiáchelo todo, cambiáchelo o destino, eh? Claro, verdad. Cambiáchelo o destino co pesto de pistacho, eh? lo sé. Además, o pistacho está carismo, eh? Está moi caro, Está moi caro o E pistacho. aquí mira que vol, Estamos a casa por a ventana hoxe aquí, Isto, vamos. Iso vale Non sei, 3 euros. 3 ou 4 euros aí, de pistacho, Por eh? o menos.
Cuidado, encima pelado. Ainda é máis caro. Sen casca. Moi ben, pouca historia ten logo o teu, Bego. No, máis ou menos é igual. O solamente que el fixo a masa ya ou non. Claro, pero bueno, que é simplemente metelo todo aí, É que é unha receita super sinxela. xa está. Tú fala, o sea, podémoslo facer cualquera, tú tamén. No, cañotas no. Sí, cañotas sí. No, cañotas Esta sí, no. a ver, eu non confío que fixera a túa masa. Pero que a compre no super e poda arranxarlle así un molde. Este compra masa de pizza, que se equivoca. Mira, O de empanada. voy preguntar a Loli cal das dúas receitas, bueno, quedarías aquí con ela en ordes, porque estamos en ordes. Con cal quedarías das dúas se tes que escoller unha? Bueno, a ver, a min, polo que vexo, poden estar as dúas moi boas. Non és exquisita. Non son exquisita, non, eu non son exquisita para comida. Bueno, É cuestión de probar. pois entón vas ter que ir pensar á zona de Sí, sufridores. sí, Vale. sí. Veña, un aplauso para Loli que está con nós no Voltas Cobrada Televisión de Galicia. Ben de ordes. A ver, Jules, que? Masa lista. Masa lista. Vale. Moi ben. Vamos a meter no forno uns 10 minutiños a 180 graus, vale? Deches tamén co garfo, non? Como ben. De co garfo tamén, claro, para que nos quede... Perfecto. De aí por todo, además, por os laterais e por todo. Porque non queremos que faga plup. Vale? Non queres que faga Entón, veña, plup? vamos po forno. Canto tempo logo? 10 minutos a 180. 180 graus, o sea, o mesmo tempo que me baña vai. É o mesmo, claro, é o mesmo tempo que vamos tardar en preparar o almohado. Perfecto. Facendo despacito para que quede claro. Pois se non fais en dous. Ao despaciño. Vale. Vale, pois eu, Entón, mientras mira. tanto, voulle contar Veña, cousas pois a conta Galicia. e despois conto cheu. Veña, ti queda aí, eu, mientras tanto, conto a Galicia que grazas á nosa convidada hoxe estamos cociñando a quinta esencia das tortas galegas, a quiche, que é así como lle chamamos. Ricas, sinxelas e resultonas a partes iguais. Polo visto, este invento deriva da quiche Lorraine, francesa, que leva unha base de masa que podemos facer ou mercar, é un condumio que máis nos apeteza, pois sexen verduras, carne, marisco ou peixes, todo lle queda ben. Para rematar un amado sinxelo con ovos, nata ou leite e voilá. Nun vira-vira, métese no forno e cando estea ben callada, buah, xa podemos decir, ulala, e sí, xa sei que aquí costou incorporar as quiches ao noso receitario, pero quen proba repite, facedelos caso. Se as vosas pitas dan moitos ovos, facede quiches. Se tedes verduras demais, facede quiche. E se estades en ideas, probade unha das nosas quiches, eu que sei, e oiche. Seguro que a partir de aí ti tamén vas querer quiche. E lembrade que absolutamente todo rima neste programa, así que seguídenos en @voltascoprato porque aí temos todas as receitas. Oiche, tamén as das quiche. Veña, vamos con Xulio Mato, que non sei se lle sairía xa do forno. No, Outra vez. Outra vez. isto é un déjà vu. Todos metidos nun bote. Ah, xa sei polo que é. Por qué? Por a sardiña. Ah! Jaime, non te pillamos. Que non te pillamos, Jaime. Estás noutra liga. Estás noutro noutra plano. liga. Buah. Estás noutro plano, Jaime. Volve po noso e son parecemos tontos. Bueno, Bueno, veña. eu a Royal de Bego, que sí que é certo, que é como lle chamamos franceses, Pero eu sigo teño sin- a miña versión. sigo que sin son entender- 4 ovos para medio litro de nata, vale? Ah, metes un ovo máis. Un ovo máis, porque Vale. desa maneira que facemos, garantizámonos que calla. Non vai a ser o demo. Así calla seguro. Está callada. Facemos unha tortilla francesa casi, Vale. verdad, Bego? No, digo que non entendo por que lle chaman Royal, se ten que ter unha explicación. Pois porque é un país que ten costumbre de poñerlle nombre a todo. Sí, pero poñen moitas cousas de reis, pero despois nos queren, eh? Claro. Non. Bueno, 4 ovos, vale? Sí, xusto, Jaime, xusto. Bueno, 4 ovos, veña. 4 ovos, veña. Mira, un toque de sal. Vamos a botar aquí. É que isto sale sempre. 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 Aquí non hai fallo, eh? Medio litro de nata. E agora o que facemos é un poquinho de pimenta. Onde teña pimenta? Ah, olvidaste da Aquí. pimenta. No. Olvideme de subila. Pero, Perdón, mira, un toque me de mato. pimenta. E agora o que facemos é mesturamos isto ben, bater un almohado e vamos a botar ese allo porro con ese Vale. allo aquí, con aceite, con todo. E a xoubo cando vai? A xova, mira, agora temos a masa aí. A masa aí. Vamos a sacar a masa. Vamos a sacar a masa. Vamos a botar ao almohado. Botar ao- Vamos a poñer os tomates cereixa. Ajá. Vamos a meter 10 minutos no forno. Vamos a traer para aquí e vamos a poñer as xovas. Por que ao final de toda a xova? Para que non nos quede a xova así. Para que non se nos quede seca. Pero ti crees que o do telexornal Pablo vai estar agardando que ti remates a túa quiche? Sí. Pola conta que lle ten. Despois levamos ya a San Marcos, Se ¿no? quere probar. Levamos un Bueno, cacho, mira, levamos un ahora cacho. botamos aquí o allo porro co aceite con todo, eh? Vale, con todo. Por que mesturamos primeiro os ovos ca nata? Para que non nos calle o ovo. Claro. Entón, agora xa temos... Que listo este tío, este sí que está noutro plano, No, o que Jaime? pasa é que Está alguna vez me noutro cayó, plano, alguna vez me cayó. Oh. Entón, mira, xa temos esta mesturiña feita.
E ahora temos que ir pola masa. Pola masa, veña, vamos pola Veña, masa. vamos pola masa. Abro aquí, a ver. Se pasaran 10 minutos, veríamos que non pasaron. Veríamos que a masa, vamos a imaginar que sí, a masa pues estaría toda en este tono xa. Como se pasaran 10 mins, Eso. vale. 10 minutiños, pero non pasaron. Ahora que facemos vamos poñendo para que non me berra Alberto. Agora estades vendo que non está cocida de todo, debería estar máis cocida. Máis cocida, e ahora mira. Hola. Ves, con esta cantidade, isto é un molde de 22 centímetros Isto non aprox, sube, vale? non sube nada, non? Isto, sí, sube un pouquiño. Cando caia, sube un pouquiño. Un pouquiño. Aparte, vamos a facer subir un pouquiño máis porque vamos a botar o tomate cereixa Oh, aquí. que rico, Mira, ahora vamos a poñer. Mira, a verdura que che dé a gana, Aquí podría meter xudías, chícharos, podría meter a verdura que máis che guste. Quixécheme un pouco agresivo. Mira, a verdura que che te haga. A que che dé a gana, que ti queiras. Ti queiras. Ou a que máis rabia che dea. Si tes sorte de sobra. E podes botar os aromáticos do carromático que queiras. Os que queiras tamén. Eso é para gustos. Eso vale. me parece que hoxe igual usa Begoña, non sei. Ti non, pero Begoña Eu si non. xe Eu teño solo aquí un pouco ceboliño que como non vino carromático, pois pongo ao súper. Te paso que collemos a masa de Begoña. Veña. Veña, ao forno. Veña. 10 minutiños. Espera, que isto está quente, non Queima, está- queima. No. Veña, vamos po forno 10 minutos, vale? Seguimos a 180, vai ser todo a 180 graus. Vale, mira, ahora témola na parte baixa do forno. Sí. Os últimos 10 minutos vamos a subir para que nos quede doradiña e nos quede unha costriña chula, Anotastes. Vale? Anotastes. Entón, agora, mentras ti vas ponde queiras, eu vou limpar xouvas. Pois eu marcho con Begoña. Este ritmo se baila Mira como el pescado. moviendo Que che pasa? de un lado al otro. Primeiro vou ir ao forno, Vale? vou rematar a miña quiche, vou na meter dentro e vou depois ir ao carromático para preparar Porque queres aromáticos do carromático. Sí, Como estamos co carromático, O mellor invento da historia da humanidade. aí vai. Mira, esta é máis pequeniña, ves? A de Xulio tiña un molde máis grande e eu non tiña tan. Vale, a base de Begoña, recordade que é do súper, vale? Se tedes presa, Si te despresa, non te des tempo, sodes vagos, máis rápido. Queda Aí moi está. rico, home, queda moi rico. Eu sabes que o aposto sempre por fazer a por masa. facela. Begoña de Pero facela, pero no caso Tamén de hai xente que non ten tempo e non pasa nada. Claro, pásanos a moitos, eso sí. Sí. Mira, este así falo media hora, máis ou menos. Oh, pero baixouche un pouco. Baixou Ou é un cousa pouquiño, miña? sí. Baixouche un Un pouco, chisco. sí, Vamos sí. a botar os tomates cereixa, traca, traca, traca. Enteiros. Así. Mira que ben lle lucen aí. Que bonitos Mira, mira que quedan. bonitos quedan, mira que bonitos quedan na Así. televisión, Oh, E vamoslle a botar así. ole, Xa ceboliño. verás, así. Guau. Aí un poquinho e ahora vamos... Oh, carajo. Home, claro, é que por que lle mete la mão? Porque non me din Tentino, conta, queres vida algo así. máis? Queres No, algo- non quero máis nada. Espera que Aí chavo, vamos. espera que chavo, espera que chavo. Entón, ves, espera que vou por este lado. Aí vai. Dentro de forno. Uns 20 minutos, vale? Mais ou menos. E agora sí? Ahora que queremos? Alfábega. Queres Pa ir ao facer- carromático? Sí, quero ir. Por favor. Non sei como teño que posicionarme. carromático. Vou facer Dou o que voltas co queira. prato. Voulle poñer o nome a este... O qué? Este loureiro. A ver, onde vamos? Aquí, mira. O carromático. Vamos, como hai dúas, vamos quitar desta un pouco para non esquilmala sempre. Porque non se pode sacar... Isto é como a erva dos gatos, non lle podes dar demais. Claro, Senón- no, sabes o que pasa? Que se a recortar moito, costalle máis despois crecer. Eso é só alfábega, o que estás collendo. Si, só alfábega, non me fai falta máis nada. E con este xa vamos a ter. Sí. Bueno, unha folla máis. Non veña. lle levas un loureiro. O loureiro non, o loureiro para lentellas. Xa sabía eu que, vamos. Como facemos o... E con isto sabedes que vai facer? A que o sei eu? Veña, o dalle. pesto de pistacho. Moi ben. Home. Vamos quitar primeiro o Oh. queixo. Neste caso, un arzo curado que se me foi da man. Isto é a clave do éxito, Mira, amigos vamos e sacar amigas. isto de aquí. Xente que está vendo a televisión de Galicia. Aceite. Begoña... Bueno, Begoña vai arrasar con isto, Bueno, isto é sabor. Veremos. Isto é sabor. Isto con os espaguetis xa está. Oh, por favor. Simplemente eso. Que pasada, Vamos alá. que pasada. Entón, queixo, aceite, Uf. un dente de allo, Oh, mira, hasta ver alfábega, Todo moi económico, pistacho. 50 euros vale ese pesto. Xa, solo polo pistacho xa. Espectacular, Xulio Manto, espectacular, espectacular. Veña, aí vai. Batedor. Oh, aí vai, aí vai, aí vai. Ah, e un chisquiño de sal. Atención, señoras e señores, vades ver a maravilla gastronómica máis de moda. Mira, A verdad cuidado que sí, que está bastante de moda. Cuidado que salta, Sí, o pistacho estáse pasando ca modo pistacho. Sí, ahora hai de todo. Ahora xa chegou, Xa hai eh? pistacho. Xa chegou. Eu o pistacho, cando era pequeno, sabes non que comía? E moreos, Vendo- moreos Verdad. a moreas tamén. O pistacho comía vendo fútbol. Claro. En vez de Eu non picos, vía o vendo fútbol, pero o pistacho Pero comía. claro, pero é que agora non podes comprar. No, no. Está... Ahora hai que plantalo, hai xente que planta. Hai que por todos plantalo. lados, hai que plantalo.
Pero dá traballo, día cañotas que plante un pistacho. Si teño que plantar medio xa. Igual lle ven unha xeada, ten que tapalos, ten que dar con moito rollo. Mira, xa está, mira que sinxelo, Mellor que as maceiras. Mira, listo. Mira que fácil. Témolo listo. Eso tamén se pode comprar, pero non paga a pena. Non paga a Que pena. fácil pode ser gañar. Ou non. Pero, Proba aí, a home, ver. claro que vou probar. Home, aí vai, 2 euros, vai probar. Eso nada, estos son 2 euros de nin 3 céntimos. Buah, está boísimo, tío. É que yo botaba a pizza xa por Eso riba. sí, esto solamente con os espaguetis, con os macarróns, con cualquier cousa, xa che vale. Está boísimo, Un cacho de pan. Buah, Con cualquier cousa ¿Sabes che con que vale. está moi bo Con esto? tomate. Con mortadela tomate. siciliana. Tamén, Pan. moi ben. Botaslle unha destas. Non fas caso, Mira, está. que me estuve emocionando. Botaslle a un pan, tostas así o pan. Botaslle mortadela siciliana. Italiano tamén, non? No, Pan da igual, italiano, pode ser de pesto. cea. Botaslle desto, un pouco de pesto. Xa está. Xa está. Xa está. Xa está. Plato feito. Plato feito. Que ben o faz. Traballo Co que, feito. co que salivache date por cenado. Ti que, a ver, ti que, Vete pa vamos aquí. para, venga. Vamos con Vete pa aquí. Eu abro o forno e eu meto e Tiro pan, metti, tiro pan, metti, tiro pan. Eu abro o forno, metti, tiro pan. Veña, Vamos. Bueno, se pasaran 10 minutos... Está. Vai, abre. Abre. Vale, liache la parda, no? Por que? Non enviei nada. O tiñas que ter aquí a cousa xa acabada. No, porque ainda non acabei. Están aí as xouvas. Ponte tranquilo. Mira, se pasaran 10 minutos, se teríamos isto cunha capiña calladiña. Imaginade que está un pouco rematar de callado. facer todo, vale? Estaría Un pouco callado, de maneira que estas xouvas Queden aí. quedarían... Bueno, ainda van quedar, Ainda non se van a abrinas, enterrar. quitamos a espiña, vale? E agora vamos facer aquí unha flor de... Unha flor de xouba. Gostei moito estas cousas a Gloria. Vamos a facer Flor de xouba. unha showflower. Showflower. Showflor. Showflor. Unha showflor. Vamos así, Unha entón flor de vamos, show. vamos poñendo Bonita, sabor. xoviñas así todo Está dervendo, alrededor. Oh. Isto está... Buah, é que non pode estar máis rico, Con xouvas, Fresquiñas. Xulio, Que? sabes o chiste do día cal é? Cal? Vaya show va. Jaime, que? Gracias. Vaya show, va. Vale, mira, e agora collemos outro par delas. Isto con unha dúcia de xouvas facemos un quiche, Unha Queda quiche. moi bonito. No, en Queda galego, moi como- bonito. En galego que femenino ou masculino? A quiche. A quiche. Pois mira, agora temos eso así. Inventei, non é? Pode ser uno. Botámoslle un chisquiño de Un sal pouco de arriba da sal. xouba. Vale. E agora, en 10 minutos, repito, son 10 minutos. Cara, é que vale? mira, inventarían os franceses, Sí. Pero nós aquí enterrámoslos en Buah. melloras, Enterrámoslos en melloras. nos Pirineos xa. Non Nos pasamos Pirineos. Pirineos. Chegaron aos Pirineos e dixeron, xa, aquí xa... E Xa cando quis, chegaron xa aos... quis, xa xa. quis, xa... Veña, vamos outra vez por forno. Nos Ahora serían- Ancares, xa nada. Necesitamos outros 10 minutiños, vale? 10 minutiños para que se nos faga a xouba. E agora, espera. Que dixemos que tiñamos que facer? Abre. Subila para arriba. Subimos a parrilla. Desmontamos o tinglao todo. Isto é para que se nos faga Veña, a veña, que se xouba. enfríe isto. É que se nos do... Non enfría, que menos mal que teño que ter eu aquí traballado día No, todos, pero... Terá que quedar facendo supo despois. Vamos a poñer así. Veña, E ala, 10 minutiños. Que facemos mentres? Pois facer aquí un... facer unhas cousiñas. O paripé. O paripé de Paripé. Xulio Mato vai facer que recolla e nós marchamos No, co no, no. público. Do voltas co prato con Loli de horas. Veña. Ostras, esta canción, cuidado, A ver, un aplauso, por favor, un algo, un pouco de movimento, pouco de movimento. Ai, Loli, como Está estás? cosa difícil, Vale pasar mal, verdad? Eu creo que sí, non sei. Ti por como, qué? ti como te sintes? Eu síntome que vexo que a do queixo ten que estar moi boa tamén. Teño unha pregunta. A túa cadela cal lle gustaría máis? A miña cadera gustaría máis a da nata, porque lle gusta moito o leite. Carai, Sí. Moi ben, moi sano para a cadela. Sí. Bueno, mira, cando está maior xa hai que dar de todo, xa que como o que lles dé a gana, Sí, que disfruten, sí, eso sí, é certo. sí. Bueno, non sei se vendo as dúas receitas e tes algunha que, bueno, o mellor hai un pouco de remontada ou non? Sí, a de queixo ten que estar boa. É Ten que estar boa. É que como ten que estar iso, Sí,
Queres ir velo de preto? Vamos Sí, a abrir claro. vamos a ir a abrir os fornos. Aí no medio. Vamos, Sí? vamos. Pois veña. Vamos. Dámoslle un aplauso que está con nós. No Altos co Prato, ven de aquí de Ordes, a Loli. Ao medio, ponte ali detrás do carriño, detrás do carriño, detrás do carriño. Detrás do carriño. Aquí. Vamos a abrir a de 3, vamos a abrir todo a de 3, Loli, peja tamén aquí. Vamos a pedir aos cociñeros que de 3 abran os fornos para ver estas maravillas de quichis que estamos facendo no Altos co Prato. 1, 2, abrimos os fornos a de 3. Vamos aí, a ver que sae de aí. Bu. Material do bo, Material do país. Material rico, con fundamento. Vide aquí ao medio, vide aquí ao medio. Mira. Qué pintazo. Mira, Péjate máis para que se vexa. Aí. Altura normal, me están dicindo. Wow. ¿Eh? Mira, no medio da selva, con todo o carro de ervas e demais. Que sabor, Pandeireta. Buah. Veña, vamos con Begoña Vázquez. Vamos para lá. Aí va. Bueno, que vamos facer? A miña non está rematada. Vamos É verdad. a rematar agora. Vouche cortar un cachiño Valle así. poñer a burrata e valle poñer tamén o Mira, vamos a facer pesto, así. non? Vamos a cortar así. Aí. E aí. Así. E aí vai, mira como soltou o tomate. Quiche de atún, pesto de pistacho Aí. e burrata. E agora vamos poñer aquí Xa o me medio a arrebata, burrata. Como di aí o... Entón, que vamos a facer? Vamos a abrir. Atención. Atención, aí vai, mirad isto, mirad isto. Oh, sí. Moi ben, Jaime, moi ben. Oh. E agora finalizamos con Ahora. Mira. un pouco de pesto, de pistacho e un pouquinho de queixo e de arzúa. Non sei se comela ou botarme por riba. Vamos a dar un aplauso a Begoña Vázquez, crack, artista da cociña. Xulio Mato. Bueno, pues o meu como ver moito, sin moita menos pretensión, pero moito máis natural. Masa caseira, xouba fresca. Queres tensión ou queres esa... No, Oye, pero- poñe música, Quero agora rematar. cando bote. Quero rematar. Ahora. Quero rematar. Mira. Moito queixo, Mira. Que imaxe, que fervento de de queixo. queixo. Que brazo de Xulio Mato, que todas as tardes nos regala Mira, ahora botar belezas gastronómicas. ceboliño. Mira, Oh. non hai que mover a muñeca, hai que mover o plato. Moi ben. Pois E agora- aplauso tamén para Don Xulio Mato, artista da cociña, como Está non podía ser mareado, de mira outra para maneira. as xovas, Estar mareado, Veña, e agora que vamos a facer é cortar e vamos a Guau. poñer un trociño, pa. Pois queda aí cortando, e nós, mentras tanto, vamos probar. Veña, por favor, Loli, aí á esquerda. Á esquerda, Loli, á esquerda. Bueno, que nos quedan 2 minutiños para rematar o programa, para que veñan os compañeros do telexornal contando todas as noticias, e mentras tanto, Loli é a encargada de probar, así que podes ir probando xa a que trouxo Begoña e agora ven a de Xulio Mato. Vamos repartir cartos mentras tanto. Hola, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Con quen falamos? Juan Carlos Menéndez, Juan Carlos, de onde? de Arteixo. De Arteixo, que boa terra, Boa terra. Boa terra. Aquí estamos Mi- Amancio Ortega y yo. Yo soy el que- Exactamente. Mira unha cousa, estamos cociñando quiches, pero temos unha pregunta de concurso de 50 euros para ti, a ver se a sabes. Levantamos a pregunta, compañeros, a ver se sabe Juan Carlos de Arteixo a resolución. De onde é originaria a quiche Lorraine? A, de Tadxikistán. Ti sabes onde está Chiquistán? Nalgún dos países que acaban en tan, seguro. Pois mira, por aí. está entre Kabul e Kizistán. Va, pues eso, ahí está. Quiche Lorraine, de A, Tadxikistán, de B, a Pontenova ou de C, Francia. Ula. Oh la la, de Francia. Moi ben, un aplauso para Juan Carlos, que leva os 50 euros da volta ao prato. Van para Arteixo. Muchas gracias. Juan Carlos, un bico grande, moitas gracias por chamar, vale, parabéns. Igual para vosotros. Veña, Gracias. tardiño. Chao. Chao. parabéns. Bueno, Loli de Ordes probou as dúas quiches, eu entendo que ten moitas dúbidas porque puxo cara de que lle gustaron as dúas, pero xa sabedes que neste programa sempre hai un gañador e un perdedor. Unha gañadora ou unha perdedora. Vamos alá. Vamos alá. Xulio Mato, Begoña Vázquez, concentrádevos, Loli de Ordes, despois de probar quen gañou a voltas co prato do día de hoxe. Pues mira, a verdade é que está moi complicado porque están as dúas moi boas, moi boas. Pero nesta ocasión Complicado.
Me gana Xulio. Pois vai ganar por terceiro día consecutivo don Xulio Mato, Que A fuches ao pesar fácil. dos nervios, Foi ao fácil, foi ao- A pesar dos nervios e da tensión, gañou outra vez Xulio Mato, que leva 3 vitorias esta semana. Señoras, señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vemos coa hora galega, non, co telexornal, perdón. Vémonos mañán con máis receitas, como sempre. No Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Un bico grande, chao.